de Mocedades cantándote a Juan Luis Guerra, pero bueno, non me vou privar de pedirlles algo despois, Mocedades esta noite con nós en directo. Acaba de chegar Luis de Matos, xa vexo por aí que chegou un pouco tarde porque foi a Los Ángeles a buscar. Carai. Pero de Estados Unidos, non os de Galicia, Trae un numerazo hoxe, mucha nucha. Oye, amigos do xurado, que número trae Luis de Matos? Bueno, que saben, estáse celebrando o Compostela Máxico, non? Están os mellores magos do mundo en Compostela. Esta noite e mañá, gran gala, ademais, non? Están agotadas as localidades, bueno, me parece que a 150 pola tarde, o sea que, non sei, bueno, vayan por si acaso. Os mellores, pois un dos magos, maga en este caso concreto, vai estar esta noite, non o perdan, un americano increíble. Bueno, mucha nucha. Sí. Non teñades que estar aquí, pero vos deixo estar aquí. Vou vos deixar estar aí. Pois era por ver as puntuacións do Vai de Vai. Bueno, pois xa sei que a vos gustan moitos concursos, pero vamos a escoitar a decisión do xurado do Vai de Baile desta noite. Atención. Un momento, entón. Imos algo, sí. Bueno, o seu encargado de falarnos de como fixeron as nosas parellas de Carballo e máis da Coruña é Enrique Penabaz. Contanos, Enrique. Hola, boas noites. Que Enrique? Imos empezar logo cos metezocas de Carballo. Vamos decirles xa para empezar. Creo que o que deis de cando salís ao escenario, mirar para nós, fixarvos en nós para centrarvos no escenario. Acabáis ou para a esquerda ou para a dereita, entón creo que se vos fixáis na mesa entre nós, que posiblemente quedaríais máis centrados. Michael mellorou moitísimo desde a semana pasada, notase que lle gusta isto, hoxe o semblante xa era relaxado, e a postura corporal incluso moi mellorada. Sandra bailou ben, pero mellor a muñeira que na xota. Na xota vímola como máis blanda, non había esa mesma tensión que na muñeira. Entón pedirvos como recomendación unha maior dificultade nos puntos, especialmente na xota. Utilizastes demasiado o paso base, entón, bueno, queremos que vervos facer algo distinto. Muy ben. Tomade nota. Grandes comentarios de ciencia. Señor, na danza, vamos con outras valoracións. Os rondeiros dos castros. Ben, os rondeiros dos castros, na súa liña de programas anteriores, con unha maior dificultade nos puntos e os enlaces moi limpos. Manu vimos que esta semana que se esforzou por controlar ese rebote, que o conseguiu, pero a costa de unha tensión na cara que se lle notaba como, a ver se acabo. Ana corrixiu tamén un pouquiño a posición da Mao que lle habíamos comentado, pero hai que seguir insistindo e traballando. Moi ben. Temos un agarrado, non, que comentar tamén. Imos a ver que pasou co San Cristán de Coimbra, con ese paso dobre. Ben, no agarrado, os rondeiros, na liña destes últimos programas, e os metezocas sí que queríamos dicirles algo un pouquiño para eles e para todos. Que bailaron máis ben a ritmo de merengue que de paso doble, que aínda aunque é parecido, pois non é o mesmo. En Carballo bailas así, o paso doble. Claro, paso doble, merengado de Bergantiños. O millor ese. Moi ben, bueno, pois logo haberá que decidir unha puntuación, non, xurado? A ver quen gaña esta noite, si Carballo, Bergantiños ou os Castros a Coruña. Ou a ver se hai empate, a ver que pasa. Todo cabe no Por resultado, porque mucha noche están aquí moi nerviosos, necesitan saberlo. Queremos saber, estamos aí Nerviosas, perdón. co puño nun vilo. Ben, pois o resultado esta vez é de empate, casualmente. Xuntámonos todos de novo a vindeira semana. Non perdan a estrella que ten unha estrella que lle disco. Vai cantar Lenny, pero oiga, xurado, non perdan logo o de Luis de Matos, non perdan o de Luis de Matos.